ciencia de ida e volta. Hai algo no que poucas veces pensamos. Non só estamos a contaminar a Terra, senón tamén o espazo. Miles de satélites, fragmentos e restos de foguetes orbitan ao redor do noso planeta, convertendo o espazo nun lugar cada vez máis saturado. Un lugar que parecía infinito comeza a encherse de lixo invisible que pode poñer en risco futuras misións espaciais e mesmo os servizos que usamos no noso día a día. Pero se comezamos a ver os residuos, tamén os do espazo, doutra maneira. En 2022, a Asemblea Xeral das Nacións Unidas deu un paso importantísimo ao declarar o 30 de marzo como Día Internacional de Cero Residuos, unha data para reflexionar, pero tamén para actuar. Porque transformar a nosa forma de consumir e producir xa non é unha opción, é unha necesidade, tanto na Terra como máis alá dela. Neste contexto nace Resto Cero, unha iniciativa da Unidade de Cultura Científica e da Innovación da Universidade de Vigo, dentro do seu plan anual de actividades de divulgación Ciencia de ida e volta, que conta coa colaboración da Fundación Española para a Ciencia e Tecnoloxía, do Ministerio de Ciencia, Innovación e Universidades. A través desta serie de videopodcast falaremos con grupos de investigación que están a traballar en cambiar as regras do xogo, desde a transformación de residuos en novos materiais ata a análise do seu impacto no noso planeta e no espazo exterior que nos rodea. Porque detrás de cada residuo hai unha historia e tamén unha oportunidade. Benvidas e benvidos a este espazo onde a ciencia, a innovación e a conciencia se unen para imaginar e construir un futuro con menos residuos na Terra e no espazo. Hoxe temos con nós os investigadores da Universidade de Vigo, Carlos Ulloa Sande e Eva Fernández Rodríguez. Contovos un pouco sobre eles. Carlos é o subdirector da Escola de Enxeñaría Aeronáutica do campus de Ourense, onde imparte docencia en materias como sistemas de propulsión ou vehículos espaciais. Ademais, forma parte do Centro de Investigación en Tecnoloxías da Telecomunicación da Universidade de Vigo, Atlantic. Pola súa banda, Eva é licenciada en Dereito e está especializada en Dereito Privado. Ela é profesora na Facultade de Dereito de Ourense, onde imparte materias relacionadas co dereito civil e forma parte do grupo de investigación Medea Iuris. Estamos aquí, no CEIP de Vilar de Barrio, con dúas alumnas que exercerán das nosas super entrevistadoras, África e Vera. Hola, rapazas, que tal? Hola. Hola. Estades preparadas? Sí. Pois os micrófonos son todos vosos, cando que irades. Escoitamos que o espazo está cada vez máis contaminado, pero gustaríanos entender mellor que é o lixo espacial. Poderías darnos algún exemplo, Carlos? Hola, bons días. Encantado de estar aquí. Claro que sí, o lixo espacial non é outra cousa que os obxectos que orbitan no espazo e xa non ten unha función útil. Xa fixeron o seu traballo e moitas veces pois quedan ali orbitando indefinidamente. Ao tempo que están orbitando, pois consideranse lixo, chatarra, porque non sirven para nada, xa non ten unha utilidade. Poden ser de un satélite de varias toneladas a un anaquino pequeno de pintura que se soltou dun recubrimento dun satélite e pode medir un milímetro. Todo é considerado lixo, todo iso. Hai moito lixo no espazo? E como se observa eso? Pois verás, hai moito lixo e moitas desas pezas é moi difícil de velas. A maioría do lixo vese con radar. Se lanzan unhas ondas ao espazo e o rebote nos indican cal é o tamaño que ten, o obxecto e a velocidade, a trayectoria que ten. Outros obxectos temos que observalos con telescopios ópticos ou infravermellos, porque non somos capaces de velos con as técnicas do radar. Esos son os métodos principais de observación. O fan as ciencias internacionais ou, normalmente, gubernamentais que pertencen aos gobernos. Eva, e que pasa cando alguén deixa o lixo no espazo? Ten a obriga de recollelo? Hola, bos días. Pois, intuitivamente parece que eso debería de ser así, non? Porque cando, bueno, polo menos cando eu era pequena e desordenaba na miña casa, os meus pais obrigábanme a recoller.
E, cando desordenaban a escola, eran os profesores os que me lo iban a recoller. Que é o que acontece? Que o espacio non é de nadie, é de todos. Entonces, en dereito, xa os romanos tiñan unha especie de aforismo que se foi trasladando no tempo e que hoxe aquí en galego sería o que é do común é do ningún. O que é de todos, ninguén mira por el. Entonces, como o espacio é de todos, non hai nadie que se preocupe de regulalo ben e de facer que o ensucie o recolla. E entonces, a día de hoxe non temos ningunha lei que obrigue a xente que o está ensuciando a recoller as cousas. Quen contamina máis o espazo? Pois, bueno, non sempre é homoxéneo eso. A carreira espacial comenzou nos anos 60. E aí tamén había o que se chamaba a Guerra Fría. Había como dous bloques políticos, un era o capitalismo e outro é o comunismo, e tiñan como unha especie de competición por ver quen chegaba antes ao espazo. Entonces, eran os estados os que invertían e creábanse as axencias do espazo, como é a NASA ou o Roscosmos. Entonces, nese momento, os que máis contaminaban eran os estados, os gobernos dos estados. Pero hoxe por hoxe, o espazo xa está, de alguna maneira, privatizándose. Moitas empresas privadas, as televisións para ter as imaxes por todo o mundo, as empresas de GPS, relacionados coa telefonía, todos é algo que se pode monetizar. Entonces, hoxe por hoxe son quizáis máis as empresas as que contaminan o espazo. E isto leva a outra cuestión importante. É xusto que uns países ou empresas contaminen o espazo máis que a outros? Ao non estar regulado, é un pouco de a lei do máis fuerte. Que pasa no patio? Non digo que pase no voso, non? Pero que pasa no patio se non hai ninguén vixiando? Pois o que é máis temerario e máis forte pode impoñer a súa vontade inda que non sexa xusto. Pois iso é o que está pasando un pouco no espacio. Existen multas contaminar o espazo? Danos un exemplo. Pois multas por sí non existen, porque hai que pensar que unha multa é como unha especie de castigo que pon un Estado respecto dos seus cidadáns ou da xente que habita aí. Como o espazo non é un Estado, non ten un goberno ou un vigilante policía que poña a multa. Pero hai uns tratados dos anos de finais dos 60 hasta finais mediados dos 70 que establecían unha especie de sistema de responsabilidade que só se usou unha vez e acabou poñéndoselle un pago ao que antes era a Unión de Repúblicas Socialistas Soviéticas, que se chamase Rusia, de uns 3 millóns de euros. Pero é só esa vez a que se coñece. Carlos, por que é tan perigosa a basura espacial se o espazo é tan enorme que realmente posible que un satélite ou un coche chegue a chocar con restos de lixo e se estropee? Ben, o espacio é moi grande, é verdade, pero os obxectos que podemos calificar de lixo espacial son moitos, como dixemos antes. Estamos falando de obxectos máis grandes cun teléfono móvil, pode haber en torno aos 40.000 ou máis ou menos, pero máis pequenos, en menos de un centímetro, pode haber centos de millóns. Eso é unha barbaridade. E o obxecto máis pequeno ten moito risco, porque non solamente o risco é o tamaño, é a velocidade que ten.
un obxecto en órbita leva unhas velocidades de en torno aos 28.000 kilómetros por hora. Eso é unha velocidade altísima, uns 8 kilómetros por segundo. Eso, claro, se impacta cun obxecto é como se un pequeno parafuso impacta con un obxecto é como se fose unha granada de man. Entón, iso é o risco real, non? É posible que un satélite ou un foguete, non un coche, podería ser un coche porque nos primeiros lanzamentos do Falcon 9 lanzaron un coche, un Tesla, pero non sabemos onde está, porque foi na órbita da Terra, non está en órbita terrestre, está en órbita ao Sol, dando voltas ao Sol. Por lo tanto, ese coche non vai chocar con nada, pero os satélites poden chocar uns con outros, non é tan difícil, hai moitos obxectos e xa pasou no pasado. No ano 2009 houve unha colisión entre un satélite ruso e un satélite americano, parece dunha película, pero é certo. Isto foi por non ter feito suficiente monitorización, por despreciar o risco. Unha vez que sabían que podían pasar preto un do outro, pensaron que non iba a pasar nada e pasou. Eran satélites moi grandes e xeraron centos de miles de pequenos anacos de obxectos que agora están en órbita e son parte dese lixo espacial. Para intentar reducir riscos, ás veces os satélites levanse a zonas chamadas órbitas cemiterio. Que son exactamente estas órbitas, Carlos? As órbitas cemiterio son uns espazos onde o lixo non fai dano. Son como se foran os onde deixamos o lixo, como se chaman? Sí, os contedores onde se leva o lixo unha vez que se ten os vertedoiros. É como un vertedoiro no espazo. É unha zona onde non vai haber outros satélites operativos, se levan a esa órbita e se deixan ali hasta que non se teña un plan millor para eles. Isto se fan sobre todo cos satélites que están a moita altura, porque recuperalos e traelos de volta á Terra ten un coste moi alto a nivel enerxético. Necesitamos moito combustible, eso hai que leválo ali, e iso ten un coste económico moi alto. Entón, prefírense deixar unha altura onde non molesten. E que pasaría se un satélite roto caíse sobre a casa de alguén, Eva? Bueno, pois neses tratados que vos comentaba que se firmaron a finais no 67, no 72 e no 76. Pois o do 72, que por exemplo España aderiuse a ese tratado no ano 80, pois establecese como un procedemento, pero entre países. Entonces é un procedimento un pouco non todo útil que nos quixéramos que fose. Porque o que exixe é que a persona que ten a súa casa destrozada, que, en fin, ten que recurrir ao seu Estado, se pasa en España, ten que acudir ao goberno español e dicirlle: tes que iniciar unha vía diplomática co país que puxo esta basura espacial no espazo. Inda que fose unha empresa privada o que o puxo. Pero hai que acudir ao país onde está a empresa e entre gobernos por vía diplomática reclamarse. Se no prazo dun ano por vía diplomática non conseguen nada, eu estou sen casa, teño que esperar un ano. Pódese mandar todo a unha comisión de responsabilidade, que é unha comisión é unha congregación de persoas, como podemos estar aquí, que van a debatir sobre o asunto. Entonces, as miñas garantías para recuperar a casa son ben escasas. Non é o que esta regulación non é moi garantista para toda a basura espacial que hai no espacio. Pero podería pasar. Sí, claro. Con toda a basura espacial que o profesor Carlos vos está contando que existe no espacio, as probabilidades de que isto pase aumentan.
Nos anos 70, cando había pouquiñas cousas, pois dicían, cando vai pasar isto? Pero agora esta probabilidade aumenta. Entonces, o que se está facendo é intentar buscar solucións a esa regulación. Que lle pasa ao lixo espacial co paso do tempo? Desaparece algunha vez ou queda para sempre no espazo? Carlos? Pois vouche dar unha resposta moi galega. Depende, porque depende da altura que este o lixo. As órbitas máis baixas, as que están máis preto da Terra, estamos falando por debaixo dos 700, 800 kilómetros de altura, ten unha composición onde todavía hai partículas atmosféricas. Entón, esas partículas interactúan co vehículo, ou co lixo, e fan o que se chama unha resistencia, un drag, unha resistencia atmosférica. Esa resistencia fai que a altura cada vez sexa máis baixa, máis baixa, máis baixa, chega un momento que o que fan é a reentrada na Terra. No? Volven a Terra e desintégranse porque entran a unha velocidade altísima e non poden resistir os miles de grados que sufren. Os obxectos que están máis arriba, por encima desa órbita baixa, tardan moitísimo máis en reentrar, moitísimo máis, porque a cada vez coa altura a cantidade de partículas da atmosfera vai se reducindo. Algúns obxectos que están no que se chaman órbitas geoestacionarias, que é unha órbita a 36.000 km de altura, e que hai moitos satélites ali, meteorolóxicos, satélites de comunicacións, de televisión, pois non van a reentrar xamais, van a estar sempre en órbita por millóns de anos. Entón, con ese sí que hai que ter outro plan. Como se limpia a basura espacial, Carlos? Como se limpa? Pois estos satélites que están por encima dunha altura determinada, habería que ir e recollelos. Para iso estánse diseñando xa sistemas que poidan acercarse ao satélite, achéganse ao satélite, fan un encontro, se chama un encontro espacial, o rendezvous co satélite, e cando están suficientemente preto, pois lanzan unha rede, ou ten un brazo mecánico que o agarra, e unha vez que ten o satélite, o obxecto, o lixo, ben suxeito, pois baixan, encienden os propulsores e voltan á Terra. Ese sería o procedimento para eliminar a basura. Pero existen, unha dúbida que teño ahora que me xurde, existen eses Existen procedementos? proxectos que xa desenvolveron este tipo de satélites. Leváronse a la práctica algúns, pero non é unha práctica habitual todavía. Aínda moi custoso igual, non? Claro, é que o problema disto é quen o paga. Non a posibilidade técnica existe. O problema é quen se fai a cargo dos custos. Conecta un pouco co que explicaba Eva, se non hai ninguén que nos poña multas e tal, cal é o incentivo que temos realmente para... E realmente a empresa ou a axencia gubernamental que o lanzou non tiña esa responsabilidade no seu momento. Entón non ya podes pedir despois. Moi ben. Na actualidade estáse traballando para reducir a cantidade de lixo espacial que producimos? Como? O lixo hai varias formas de reducilo. Unha é a que comentábamos agora, de ir collelo e traelo de volta, pero esa é a máis costosa, e non é podese facer nuns casos determinados, pero non é unha medida que vaya a ser universal. O que se fai agora é, primeiro, evitar que se produza máis lixo. Eso é a prevención, igual que se fai na Terra cos residuos, etc. E pois, que reducir os residuos, que non haxa. Unha forma é vixilar, no? Que non haxa colisións entre obxectos, por exemplo, como os satélites que falamos antes. Para iso hai unhas axencias, o Exército de Estados Unidos ten unha unidade, un escuadrón do Exército de Vigilancia do Espazo que está continuamente vigilando onde están os obxectos no espacio, e cando hai unha proximidade entre dous obxectos que ten unha velocidade relativa moi elevada, pasan un umbral e avisan o responsable da operación deses satélites. E din, cuidado que
podes ter un problema dentro de 7 días, 5 días, se fai con antelación, utilizando a propagación dos obxectos que están no espacio, sabendo que van a estar van a coincidir nunha zona en un tempo determinado. Entón, as empresas ou as axencias toman as decisións necesarias. Se poden, moitos satélites ten sistemas de propulsión e maniobran para evitar esta colisión. Vale? Isto é o principal método de evitar, ¿no?, que haxa basura, o lixo. Outra forma é cando vais lanzar un satélite, decir, bueno, como se ti vas a lanzar un satélite en Europa ou en Estados Unidos, eu podo facer que ti te fagas responsable de que ese satélite non vai a estar máis dun tempo determinado en órbita despois do seu fin de operación, ¿no?, do seu fin de vida. Por exemplo, hasta fai ben pouco había unha regra non escrita un acordo que era arriba dos 25 anos, porque os 25 anos son moito tempo. Entón, reducirse a 5 anos, non?, nos satélites que se lanzan en Europa, por exemplo. En 5 anos, unha vez que terminan a súa vida, ten que voltar. Se están moi altos, ten que ter un sistema de propulsión que o leve de volta á Terra. Se están moi altos, pois leválo a unha órbita cimiterio, como decíamos antes. Estos son os métodos principais agora mesmo, de evitar que haxa máis lixo. Estes días escoitamos falar moito da misión Artemis. Dous. Esta misión deixou lixo no espazo. De que tipo? Esta misión é unha misión que foi moi ben planificada neste sentido tamén, non deixou lixo. Os foguetes que lanzáronse co Artemis voltaron á Terra. Primeiro, o Artemis é un cohete moi potente porque ten que levar unha cápsula á Lúa e iso está moi lonxe. Canto máis lonxe estén os destinos, máis enerxía temos que poner para chegar. Entón, os foguetes principais xa non chegaron á órbita, os primeiros son uns foguetes de combustible sólido que sepáranse moi pronto e caen ao mar. O segundo é unha etapa central, a primeira etapa que leva 4 motores foguete. Estes motores, esta etapa, fai un voo o que se chama suborbital, non chega á órbita. Entonces, chega a unha altura e volve a caer. Tamén está planificado para que caiga no espacio, no océano, no mar. E logo hai unha terceira etapa, ou segunda etapa principal do cohete que o leva á Lúa. Pasa que esta etapa levaba suficiente combustible para poder tamén retornar e caer no Pacífico. Pasa que esta etapa sí estaba varios días dando voltas alrededor da Terra. Entón, se xerou un pouquiño de lixo durante un pouco tempo. Pero logo que foi á Lúa e voltou, reentrou na atmosfera. A parte de onde iban os astronautas, reentrou de forma segura, levan unhas proteccións para o exceso de temperatura que se produce na reentrada, que evita que a cápsula se queime e se desintegre. E outro módulo, que é o módulo de servicio, onde levaban algúns depósitos de algúns elementos que necesitaban, auga, oxígeno, etc. Iso desintegrouse na atmosfera. Entón non quedou nada do que lanzou Artemis en órbita como lixo. E alén do lixo, a nivel, por exemplo, combustibles, os gases que se emiten, tamén se mellorou moito co paso dos anos nesa contaminación que se produce polos despegues destas naves, non? Sí, os gases que emiten os motores foguete son, na maioría dos casos, como estes motores Artemis, son motores que utilizan hidróxeno e oxígeno líquido. Entón, estes motores, pois, os produtos principais da combustión é auga. Entón, non é nocivo. Hai outros produtos quemados que se producen, pero o principal
componente é a auga. E logo, outros sistemas de propulsión utilizan componentes cada vez máis ecolóxicos. Había algúns componentes que eran nocivos, eran máis prexudiciais e deixáronse de utilizar. E logo tamén para moitas misións estánse utilizando sistemas de propulsión eléctrica, que o que fan é lanzan gases inertes en forma de ións e neutralízanse na salida, entón tampouco ten ninguna contaminación no espazo. Crees que no futuro haberá máis leis sobre o lixo no espazo? Por que, Eva? Bueno, as leis, sí creo que vai haber máis leis. As leis normalmente van detrás dos avances sociais. A sociedade avanza, xeranse uns problemas, entonces vamos facer unha lei para tratar de arreglalos. Entonces, todos estes avances tecnolóxicos que se están producindo, o feito de que as empresas ahora lancen moito máis satélites ao espacio ou non precisen de máis tecnoloxía no espacio para os nosos servicios que aquí usamos, fai necesario isto. Isto, por exemplo, xa o profesor Carlos vos explicou que había unha especie de directrices entre as axencias espaciais como a norma dos 25 anos que se vai reducindo para sustituir as leis e os tratados que aínda non hai, pero xa hai unha sensibilidade tanto nas Nacións Unidas como na propia Unión Europea que está redactando uns proxectos de lei, como incluso en España hai un anteproxecto de lei de responsabilidade espacial. O que pasa é que, como o espacio é de todos, hai que porse un pouco de acordo en como se regula. É verdade que os que nos encargamos das leis somos un pouco lentos facéndoas, pero eu creo que sí, que se van sacar unhas cuantas leis sobre o tema. Que pensades que é máis importante? Explorar o espazo ou coidalo? Eva e Carlos. Pois, eu creo que, por poñer un exemplo que vos cade próximo, é como cando un estudia, non? Un está en primaria e di, pois eu quero chegar á secundaria. Entonces, eso é o de explorar. Eu quero chegar aí. Pero unha vez que chega á secundaria, hai que facelo ben en secundaria, non só tratase de chegar. Pois non xa estamos en que hemos chegado, estamos no espacio, é unha normalidade para nós, en moitos xeitos, entonces ahora temos que facelo ben. Eu creo que é o momento de decir, ahora que xa sabemos que podemos chegar aí, pois como na misión Artemis 2, vamos facelo con responsabilidade. Eu engadiría tamén que, desde o punto de vista técnico, nos interesa coidar o espazo, porque se non o coidamos, a exploración non vai ser posible. Existe unha teoría dos anos 70, 60 ou 70, non recordo ben, que é o efecto, o síndrome de Kessler, foi o que o propuso, que decía que se os obxectos había moita densidade de obxectos no espazo, podería pasar que empezasen a impactar uns con outros e xerando máis lixo que tería outras trayectorias e impactaría con outros obxectos e produciríase un efecto, unha reacción en cadea. Esta reacción en cadea faría que toda a órbita que rodea a Terra, a órbita baixa, estaría chea de pequenos fragmentos de lixo. Entón, iso faría como unha pantalla que faría imposible sair da Terra. Entón, non poderíamos explorar, non poderíamos volver a facer nada se dá esa circunstancia. Entón, temos que coidar o espacio para poder seguir explorando. Para mí é a conclusión desto, sí. E nós, como cidadás e cidadáns, podemos facer algo para evitar a contaminación do espazo? Eva e Carlos. Pois eu diría, iniciando a resposta, que como cidadáns sempre podemos facer algo. Para a xente que estudiamos Dereito, a idea de que o cidadán non poda facer nada respecto de un problema é unha idea odiosa. É antidemocrática, ademais. Non é que nós podamos ir ao espazo a retirar o lixo, creo que esa parte é moito máis técnica, pero o que sí, desde logo, podemos facer é concienciarnos de que ese é un problema que existe, é ser
coherentes con esa concienciación, de tal xeito que o millor a hora de contratar un servicio tecnolóxico que requira de elementos no espacio, atendamos a se é unha empresa consciente deste problema e que adoita as medidas adecuadas, ou non, e como consumidores elixir unha ou outra atendendo, por exemplo, a eso. É un incentivo para que as empresas que envíen cousas ao espazo fágano debidamente. Sí, eu penso que temos a capacidade de sensibilizar e por iso estamos aquí agora facendo esta pequena aportación de que iso é importante. Entón, os nosos gobernantes, sobre todo nos países libres e democráticos, pois ten que tomar cartas no asunto. Temos que ser exemplo para o resto do mundo e tirar para que vayamos nesta dirección. Se puidesedes dicir unha soa cousa que pensades que vai cambiar nos vindeiros anos a respecto do lixo espacial, cal sería, Eva e Carlos? Pois, comenzando de novo, probablemente eu creo que igual que hai un espazo para as bandas de televisión, por exemplo, que é unha cousa que tampouco se coñece moito, para que non se solapen uns a outros, creo que vai acabando por haber unha regulación sobre os slotes de espacio. Eso vai haber como unha especie de ONU do espazo. É o que penso que vai cambiar. Sí, de feito, isto xa se fai nas órbitas xeoestacionarias que falábamos antes, como unha órbita moi estratégica, porque ten unhas características un pouco especiais. Os satélites que están nesa órbita mantense sincronizados ca rotación da Terra, entón sempre están no mesmo punto desde o punto de vista da Terra que está rotando. Entón, eu estou vendo o satélite que non se move no ceo, pero está xirando, non? Como só pode ser esa altitude, pois os países ten que pois de acordo en que espazo se ocupan nesa órbita. Eso generalizarase no futuro probablemente. Eu penso que xa desde o punto de vista máis comercial ou técnico, o que falábamos antes de ir mandar un satélite a retirar a outro, que non é compensa porque económicamente quen o paga esas cousas. O que sí que eu creo que vai pasar, ou xa se están facendo proxectos neste sentido, é que tentaremos de alargar a vida dos satélites. Tamén outra forma de reducir o lixo. Se non termina a súa misión, non se converte en lixo, polo tanto, segue operando e non teño que mandar outro satélite para sustituílo. Pois tenemos satélites de reparacións ou de gasoliñeiras onde podemos repostar o combustible dos satélites para que poida ou sustituir unha peza que se estropea. Entón, ese tipo de misións no futuro eu penso que serán bastante habituais e van a facilitar que se reduza o lixo. Pois con estas ideas sobre ese futuro, esa futura ONU do espazo, esos mecanismos, esas ferramentas para poder paliar esta contaminación que tamén está no espazo, que é importante que cada vez teñamos máis conciencia de que isto acontece non só no noso planeta, senón tamén fora. Imos pechando esta chega, como dicíades vos, esta conversa con Eva e con Carlos, a quen lle agradecemos moitísimo a súa participación e, por suposto, as nosas superdúas xornalistas de hoxe, a Vera e máis a África, polas súas maravillosas preguntas. Esperamos que esta conversa vos axudase a aprender un poquinho máis sobre este tema e vemos no seguinte episodio. Moitas grazas. Gracias. Ciencia de ida e volta.